Noso parecenos interesante a nosa participación en Creafogar por moitos motivos. Un deles, fundamentalmente, pola colaboración con outro tipo de marcas e outro tipo de artesáns e grandes empresas, medianas empresas que van a estar presentes aquí. E penso que se nos xuntamos entre todos será moito máis sinxelo darlle voz a xente que está traballando aquí por Galicia, en Galicia. En Oso dedicámonos fundamentalmente aos traballos en madeiras. Polo xeral, o que máis facemos son mesas, tanto de comedor como mesas de centro. Facemos moita butaca e facemos tamén cadeiras ou taburetes. Bueno, en Oso consideramos importantes eventos como Creafogar, porque en Galicia apenas hai ningún sitio onde se poidan ir a expoñer os nosos traballos. E resulta que este ano nós estamos traballando moito para fora, Valencia, Santander, Holanda, pero aquí en Galicia estamos facendo moi pouco traballo. Entonces, de alguma maneira, é o xeito de conseguir que xente da pé, xente de aquí de Galicia, veciños e demais, saiban de nós.